o ver o título tamén me, se me veu a cabeza outra idea, que, bueno, eu conozo a Rosalía desde que naceu, que nacimos no mismo pueblo. Ali a xente conhecese toda. Coñecese toda en Ribadeu, pero en Garante, máis. Que vivo rural, que vivo ao rural. Eso é. Vamos! Que tuve un pouco máis integrada na súa vida, nun, nun momento do seu, da súa vida. No que non me gustaba nada na que, na que os números eran unha pedra no seu zapato. Espero haber borrado un pouco, polo menos arrimada a unha esquina do zapato que pudera seguir andando sin problema con ela. Sí. Pero bueno, nada máis, vamos á presentación do libro que é o importante. Moitas grazas. De nada. Un aplauso para ver. Haberá momentos nos que probablemente me emocione moito, así que... Veño preparada. E iso, fala dende a emoción, percibo moito amor, hoxe aquí, moito, moito, moito. Así que, só vos quero dedicar un aplauso moi forte por estar aquí, con todo, todo o meu amor. E digo isto porque eu non estaría aquí, nin este libro estaría aquí, sen todas vós. É así, porque todas as persoas formades parte da miña vida de algún xeito, e todas as persoas me aportastes algo nalgún momento, e seguirémonos aportando mutuamente, espero. Así que saibades que este libro tamén é un pouquiño voso, de algún xeito. E o que quero é que conectemos. E o que quero é prender unha fogueira, que nos sentemos ao redor da fogueira e que falemos. Porque eu falo dende a miña experiencia persoal aquí. Ides encontrar moitos textos nos que cito as persoas da miña familia, situacións que me aconteceron. Como non vou facelo? Porque eu con este libro o que vos convido é a que tamén vaiades cara adentro. Oh, verdade que sí. Estou de acordo contigo, totalmente. Hai que ir cara adentro. E como vos vou pedir iso se non o fago eu? Entón, teño que dar o exemplo do que propoño aquí. Entón, é un libro, iso, que o que fai é acompañarvos no vosso periplo a esa viaxe interior. A Esfinxe foi designada como monstro feminino. A mitoloxía grega representou-na como unha leoa alada con cabeza e peito de muller que propoñía enigmas irresolubles. Dicíase que esta cruel cantora, discípula das musas na formulación de adiviñas, mataba abrazando e asfixiando aos que non conseguían resolvelas. Durante séculos, as mulleres tivemos que baixar a mirada, apartar a vista cara a outro lado, ou incluso pechar os ollos por medo, impotencia e resignación, coa crenza de que non podíamos facer outra cousa. Aí está a Esfinxe. Acaricia cos seus ollos o que ocorre, sabendo que ten o poder de dar un mortal apreixo se é preciso defenderse, pero coa vontade amable de recibir e non de atacar.